No pasado pleno do mes de marzo, o único edil do PP de Silleda, Manuel Mato, anunciara a súa renuncia porque dixo se sentía incómodo e como un cero a esquerda. Este xoves materializouse a súa marcha, polo que Mato abandonou o seu asento de edil, pero quedou para escoitar o pleno como un cidadán máis previsiblemente será sustituído por Carmen Fernández. O home contra o que discretamente cargou no último pleno Fernández Vieitez foi tamén o foco de moitas miradas na sesión deste xoves logo de que nos últimos días confirmase que se ia marchar. Non o fixo, cando menos non comunicou nada neste pleno. Abandonou a sala, iso sí, antes de rematar a sesión, aproveitando un pequeno descanso antes do apartado de rogos e preguntas. Por certo, que o voceiro nacionalista pediulle aos compañeros que cumpran coa súa obriga de estar presentes durante todo o tempo que dure o pleno, tendo en conta que nun momento da sesión quedaban só oito edís de trece.